Estas pegatinas son un pequeno gran xesto que busca sobre todo a efectividade. Mensaxes claros e obvios que é preciso difundir e que conforman unha das actividades de cara ao 25 de novembro dende o CIM de Chantada. O sábado conmemórase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. En Chantada desenvolvense distintos actos que parten da sociedade ou das institucións. A violencia machista está en cada recuncho e o xerme dos casos máis visibles atópase en xestos desafortunadamente normalizados. Hoxe falamos coa psicóloga do Centro de Información á Muller da comarca de Chantada. A loita contra o machismo debe ser os 365 días do ano, pero especialmente no mes de novembro, que, 25 de novembro, conmemórase o Día da Non Violencia contra a Muller. Entón, dende o CIM de Chantada, facemos como unha campaña. Este ano, timos o lazo, que está no Concello, de rexeita, que vai permanecer ali todo o mes, de rexeitamento a este tipo de violencias, a calquer tipo de violencias, pero este especialmente porque, nos atañenos de cerca. E tamén, o ano pasado traballamos ca mocidade porque sempre se di, así a mocidade é o futuro e a parte está se reproducindo e así todo nos lo fan ver todos tanto de medios educativos como de pais e nais, vese a reproducción do machismo na mocidade. O ano pasado traballamos ca mocidade. Este ano, fixemos unha campaña a través de cos nenos e as nenas de primaria, ca colaboración dos dous colexios de primaria de Chantada, cos nenos e as nenas de primaria, como dixen, a través de un contacontos. Mensaxes que poden chegar a este público do xeito máis lúdico. O reparto das pegatinas ten, ademais, uns destinatarios especiais. En certa medida queremos tamén incitar o debate entre a mocidade. Si está superado ou non está superado o machismo, si realmente hai esa igualdade efectiva e real como se nos quere facer ver, ou si tal vez timos aínda moitas cousas por as que traballar. E tamén, como decía, entre a mocidade, porque volvemos a decir, estáse reproducindo estereotipos machistas, sobre todo entre a mocidade. E tamén, traballamos, fixemos desde a Secretaría Xeral conxuntamente, foi a segunda mesa que se convocou na provincia de Lugo, a mesa contra a violencia de xénero a nivel local, donde pretendemos unha coordinación entre os distintos ámbitos, distintos servicios que traballan a favor da erradicación da violencia de xénero. Ademais, o venres e o sábado terá lugar un curso de autoprotección e defensa persoal para mulleres que será no ximnasio da piscina municipal e para o que aínda hai prazas dispoñibles. Será impartido por un membro da Academia Galega de Seguridade e da Federación de Loita e pretende facilitar unha ferramenta ás mulleres. Ademais, vendo que hai un interés, e do cal nos congratulamos dende o CIM, que hai un interés a nivel local por o feminismo e por as cuestións de violencia de xénero, acaba de nacer aquí unha asociación a favor do feminismo e que van a realizar actos o 25 e dende o CIM, calquera acto deste tipo é benvido e nos vamos a escribir e vámoslo a apoiar. Trátase de buscar un compromiso rotundo dende os gobernos contra a violencia, pero tamén dende a sociedade. O machismo vese cando hai mortes de mulleres, pero tamén non hai na vida diaria. Falábamos antes da corresponsabilidade, falábamos de isto de que as mulleres que nos convidamos a vir a este curso, teñen dificultades porque isto da corresponsabilidade, cando se teñen que facer cargo dos seus fillos e das súas fillas, aínda non está acadado. E isto é unha forma de machismo, e a veces isto non é tan visible como outras cousas tan terribles como pode ser a morte dunha persona. Dende o Centro de Información á Muller sí que perciben un cambio de actitude e un rexeitamento social aberto aos casos máis graves da violencia física.
Pero despois, cando entramos noutras cuestións de fondo, é dicir, no sexismo que hai na nosa sociedade, e falamos de corresponsabilidade, falamos de este tipo de cousas, pois xa non se perciben tan claramente. Pero sí, realmente, congratulámonos por eso, o que é a nivel de rúa, recházase a violencia de xénero. Despois, claro, hai que traballar noutros temas, como o que che digo, da corresponsabilidade, os micromachismos, non todos terminan en denuncias, pero sí se ven a informar. Incluso a veces pásanos, e iso o percibimos nós, que veñen amigas, familiares, que veñen preguntando por unha amiga, por un familiar que está nesta situación e eles mesmos queren axudarlle, ou elas mesmas lle queren axudar, porque a mellor a persona está inmersa nesa situación e non é capaz de poñerlle un nombre ao que lle pasa.